o vento, sobre todo, dificultou moito o xogo dos dous equipos, que acabaron por dar por bo empate. Para mostra, esa acción na que Pato Guillén saca de portería e o balón volve ata sair pola liña de fondo. Seguro que o guardameta do Compostela non vivira nunca nada parecido. Vexan na repetición como ese balón volve en dirección á portería do equipo santiagués. Absolutamente sorprendente. Con estas condicións, pouco fútbol, escasas ocasións. Os Somozas ascenden de momento a